tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, vou vos perdonar, Vou vos perdonar neste momento, pero non debería facelo. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que fan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. A que mola un montón cando temos público, porque o aplauso faite entrar. Sí, é como de verdad. É como parece de verdade, entras emocionado así, cara adiante, verdad? Sí. Atención, porque aquí temos a dous papás, e hoxe foi o primeiro día de cole, non sei como foron as cativas no teu caso. As miñas xa van solas. Xa van, xa. Sí. Sí, pero ben, animadas ou... Home, xe, é o primeiro día, se non van... Pero querían marchar da casa por non verte a ti ou querían ir ao cole? Pois mira, a pequena, ás 6 da mañá non dormía. Cos nervios. Da tensión. Dos nervios, normal, o primeiro día, profesores novos, compañeros somos de sempre, pero non dormía. Xa. E a maior, ás 11 dormeu, non despertou hasta que chamamos. Vale. Pero cativo, Estefanía, era a primeira vez que iba ao cole, non? Sí. En infantil. En infantil. Usei o método pai. Que o levase o pai e así xa... Así xa, se choraba, xa non estaba. Claro, xa non hai máis polo medio, entón... Vale, é un método interesante a ter en conta na casa. E funciona, Funciona. Pois, señoras e señores, imos cociñar. No Voltas co Prato a ver que nos trae José Manuel de Herbecedo, en Coristanco. Hola, boas tardes. Son José Manuel Sánchez. A miña familia é propietaria dun restaurante en Herbecedo, no municipio de Coristanco. Coristanco é famoso pola calidade das súas patacas. Nós levamos moitos anos colaborando nesta festa. O que presentamos son unhas patacas amarillas con ternera asada. Os allos achacaríanse para deixar a carne en adobo dun día para outro, doraríase nunha sartén con ese aceite e botaríase nunha olla, añadíndolle un pouco de agua e cocendo esa carne. As patacas previamente dáselle ese colorante e cociñanse nesa salsa da carne. Espero que os cociñeiros milloren a nosa proposta e, bueno, que todos veñades a Coristanco a degustar estas delicias e, sobre todo, a que levedes unhas patacas que, se non as probastes, en canto as provedes, olvidadevos que non hai outras millores. Canto as provedes, olvidadevos, José Manuel, que non hai patacas como as de Coristanco. E aquí temos, precisamente, déixeme, Fanny, patacas de Coristanco, da festa de Coristanco, fixadevos, Que chulas. Porque este próximo fin de semana. Sí. A festa da pataca de Coristanco. Algo, a ver se ve ben aí na casa, desde daquela maneira, un pouquiño, pero bueno. Ese é o saco que nos deixan da festa da pataca de Coristanco. A ver, José Manuel pedía como un guisiño, non? Claro. Un estilo guiso. Que ides facer? Pois un guisiño. Ese que é unha receita que non se pode... Sí, é un clásico. Eso non lle das feito un dribbling. Como dirías ti. Sí, un... Se José Manuel ven cun guiso, hai que facer un guiso. Un dribbling. E además o meu é moi parecido, porque tamén pinto as patacas de amarelo antes de cociñalas. Sabes que a min gústame, non sei por que a pataca de amarelo, inda que sabe igual, probablemente, gústame só polo feito de que sexa amarela. Entra polo ollo, sí. Entra polo ollo. Entra polo ollo. É moi de aboa, moi de caseiro. Do guiso de toda a vida, non da festa, vale? Moi ben. Pois eso vamos facer. Eso é o que vai facer Xulio e Estefanía Colmeiro, que é o que vai facer? Pois o mesmo, un guisiño. O que pasa que, bueno, vamos dar unha forma á pataca, vounas tornear, por facela así un pouco diferente. Tornear, sabes o que é tornear? Sabes o que é un torno, non? Que lle dá forma. Pois voulle dar forma á pataca e tamén a vou a colorear, pero con azafrán. Vale, quero ver eso de tornear a pataca, a ver como é. Señoras e señores, cociñamos con patacas de Coristanco, no Voltas co Prato. Quedamos con Estefanía Colmeiro. Veña, Xulio, pa casa. Arranca. Veña, vamos alá. O primeiro... Ai, luns. Darlle lume. Primeiro luns sin o neno. Madre mía. Bueno, son todos os días iguais. Estou rodeada de outro neno, así que pouco máis vamos a ver. É por min eso ou é polo teu querido? Bueno, é por Xulio? Sí. Tanto dá, polos dous. Mira, as patacas vounos a confitar. Para confitalas, voulle botar tomillo, allo que o machuco. Valas confeitar e tornear, pero o que dixetes de tornealas... Tornear e darlle forma. Mira, aquí temos a pataca. Vale, entón, tornea aí. Esta xa está torneada. Eu quero ver como tornea a pataca. Simplemente darlle esta forma. Vamos a facer que isto aproveitase para outra receita, para un puré ou unha crema. Chea, unha vez que as mondas, despois darlle unha forma que pode ser como se fose unha monda máis gorda, porque é o que estás facendo. Non estás facendo outra cousa. Vamos a ver. Non me digas que esta pataca con esta forma
non che ten unha pinta moito mellor que unha pataca sin forma. A min tenme pinta de pataca. Sí, pero Tampouco despois é. no plato, cando emplatamos, xa verás que bonitiño queda. Xa verás que bonitiño queda. Faime caso. É unha cuestión estética, simplemente, sí. non? Unha cuestión estética, moi ben. O de tornear as patacas. É confeitalas, o sea, que van quedar como... Voulle dar un melosiñas, lume, non? Iba a decir. Vale. Agora, lume forte. Vale. Para que selle fora. Queda así como sellada, doradiña, frita Moi ben, e por dentro blandiña. Gústame O selado. de cociñar a lume patata. lento. Moi ben. Temos aquí o allo e o tomiño. Vale? Moi ben. E esta pota xa puxen a lume máximo e ahora boto o aceite porque temos que dorar a carne. E para Entón, o eso que vas facer agora é necesitamos... selar a carne, non? Sí. Que neste Para caso selar a ti carne, escolliches tenreira, non? agulla. Agulla. Para selar a carne, o de sempre, ten que estar o lume moi forte para que ferre. Si non, cocería. Que maravilla, xa empeza a cheirar aquí, eh? Ai, que rico. Así. Oh, que maravilla. Cando este selada a carne, vou ir botando, engadindo verduras. Teño aquí, vou usar cebola, Sí. pemento vermello, pemento verde, cenoura, allo e loureiro. Moi ben, un mix de cebolas, ou sea, un mix de verduras, que incluirá a que van a cebola, ser a base, que é a base sempre do bresa. seu guisiño, non? Sí. Vale, pois deixamos a Estefanía Colmeiro aquí cas súas cosas porque está facendo fume aquí diante e marchamos con Xulio Mato. Vamos alá. Yo fago menos fume, ¿eh? Pero ¿por qué me ves bailando siempre? Pum, patacá, patacá, patacá. Sí, patacá, patacá. E o que tens que soportar tamén é digno de... Madre mía. Sí, o que tens que É que o soportar. rapaz é o primeiro día do cole tamén. É o meu primeiro día. Por certo, a xente que está na Teléfono de cara... afectados polo baile de cañotas, A por xente favor. que está na casa, se nos quere chamar 664-483-419, o teléfono do Voltas co Prato, chamade, por favor, queremos saber que receitas facedes vos con patacas, porque hai que receitas de patacas en Galicia, cantas pode ver? Recetas. Pois as mismas que patacas. Unha barbaridade. Ou hai máis receitas que patacas, incluso. Bueno, Por esos aí xa vai son andar a moitas, cousa. eh? Chamade, recordade que repartimos cartiños, 50 euros de unha vez e 50 outra no Voltas co Prato. Xulio Mato, Mira, estou dorando a carne. o mesmo que fan, O mesmo que Fani. selando, non? Claro, é moi importante que dore, pero Sí. que quede selada, que quede ben seladiña, vale? Que vaya collendo este tono dourado. Sí, Que sabes por que colle este tono dourado? porque se sela... No, porque todos os produtos que cociñamos teñen azúcar. Ah, E cando queimamos ese azúcar produce unha reacción que é a reacción de Maillard, entón queda ese tono douradito. estás de coño. Estou en serio. Reacción de Maillard. Mirado en internet, se non chamade, levademe a contraria. Xulio, Sí, sí. estás dando clases de reaccións químicas. Estou che dando unha clase a ti de por qué quedan as cousas douradas. Nada que decir. Mira, que pasa co azúcar cando faz facer un caramelo? Ponse- Se se che pasa, Ah, ponse negro e queimase. Sí. Cando deixas un peixe ou unha carne nunha... Negro nunha- e queimase. Negro e queimase. Que queimamos? O azúcar. Eu, Mañá, no patio, cos amiguitos, xa podes contar esta historia. eu non teño nada máis que dicir ante esta afirmación do noso cociñeiro, alquimista e químico Xulio Mira, Mato. Tom, eu agora movina bastante, que é un erro. Vale. Tom, vou a deixar un pouquiño que me selle por ese lado e botelle un pouquiño de sal e botelle unhas bolas de pimienta, vale? Vale, pero isto ten que selar rapidiño, non? Non Eso o podes sí, deixar sí, moito sí, tempo. porque senón cócese. Moi ben. Entón eu botolle, ahora de primeiras, allo e cenoria. Por qué? Botolle a cenoria a vez co allo porque non vai botar auga, entón vai me deixar que se adoren as dúas cousas. E despois botolle un tomate, medio pemento vermello, medio verde e media cebola. Perfecto, pois creo que chegou o momento de chamar ao noso convidado de hoxe a ver se estamos facendo ben a súa receita da casa ou non. Que veña, por favor, José Manuel de Coristanco. Un aplauso para él. Herbecero, Coristanco, non? Sí, señor. Parroquia sodes. Parroquia. Un lugar, parroquia. No, somos parroquia. Parroquia de Herbecedo e pertenecemos ao municipio de Coristanco. Moi ben, como nós, Santa María de Arzúa. Como Santa María pertencemos a Arzúa. Moi ben, moi ben. Unha cousinha, ti entendo que pertences á organización da festa, non? Non directamente. Non directamente. Estás metido no año. Vamos a ver, temos un chiringuito e levamos moitos anos levando patacas pa Gústame, festa. temos un chiringuito e levamos moitos anos levando patacas para a festa. Moi ben, moi ben, moi ben. Como nos gustan a nós os chiringuitos sempre que participan nas festas. Véndese moita pataca, ou? Véndese moita pataca
É moi boa a patata. É moi boa. Tardaches pouco en dicilo. Home, a que viñamos logo. Eu pensei que ibas tardar un pouquinho máis en decir que a pataca de Coristanco era boa. Pero sabes xa en todos os lados. Sabes en todos os lados, claro. Eso foi... A de Coristanco, bueno, a de Limia tamén, te arrachaba. En realidad temos a sorte de que vas puntualizar. Hai nas boas e hai nas millores. Claro. Son todas boas, pero... Este é como xogar na primeira división, hai a Champions, non é? Efectivamente. Exactamente, así máis ou menos. Vamos ver a receta que está facendo don Xulio Mato. Veña, arrímate aí para diante. Hola, José Manuel. A ver, contalle, por que estás vermella aquí agua? Mira, vou empezar pola carne. Estou dorando a carne, estou ensellando primeiro, estou cortando xa a verdura, que vai ir, unha vez que retira a carne daí, vou botar a verdura para pochar. Aquí teño auga, un poquinho de sal, e colorante. Que vou facer? Vou pasar as patacas por aquí, vou deixar un minutiño cocer, e despois vou nas fritir. O sea, cocer, vou como escaldar nesta agua para que collan ese color amarillo. E despois botámolas e fritímolas e rematámolas ca salsa como fastis. Perfecto. Non sei se as fríes tamén. Non, cocense na mesma... Na salsa. Sí, pero eu como as vou facer moi cativas, moi pequeniñas, para que se me fagan. Sí. Sí, home, mas bueno, o tempo é o que é, tampouco... O tempo é o que é, efectivamente. Exactamente, o tempo é o que é, moi ben. Hai que puntualizado. Xulio, como lle chamaba o seu efecto ese de... Maillard. Como? Reacción de Maillard, que é cando se queiman... Reacción de Maillard. Vale. Non será a pregunta. Non é a pregunta, era por saber porque me chamaba moita atención. Reacción de Maillard, que é cando se carameliza. É o caramelizado. Moi ben. Queimar os azúcares. Queimar os azúcares, canto aprendemos no programa. Que che parece a receita? Ben, de momento. Ben, mas ole moi ben. Ole ben, A cousa ten que valer. A xente na casa ten o que saber. Vou baixar un poquinho Ulir, ule ben. Sí. Vamos ver a Estefanía, veña, vente por aquí. Moi ben. Hola, Colmeiro. Boa tarde. Hola. Que tal, José Manuel? Bueno, aí andamos. Aí andamos. Mira, eu xa dourei o que foi a... Bueno, selei o que foi a carne. Eu uso agulla de tenreira para esta receita. E agora vou facer o refogadiño das verduras, que uso cebola, cenoura, pemento vermello, pemento verde e tamén vou mollar con viño branco. E as patacas dinlle forma, torneinas, e aquí as teño que primeiro lle din unha fritura forte e agora as vou a confitar en este aceite que aromaticei con un dente de allo e con tomeu, que vamos a retirar porque isto senón agora xa se nos vai a queimar. Claro, perde o sabor, non? Efectivamente, o tomiño. Ti sabías o que é tornear as patacas, Non, imagino? sempre torneamos a madeira, as patacas non... Ves? Bueno, pues ao final é darlle forma. Seguro que quedan moi Un bonitas. experto en patacas, un experto en pataqueiro, non sabía o que era tornear. Enséñate, pois dinlle esta forma. Sí, están perfectas. Estaba inventando. Quedan perfectas no prato. Claro, inventando, para que está quede moi así ben. máis... Inventando. Vamos a deixar así. Non, vai No, inventando. vamos A palabra a ver. inventáchela moi ben. Quedouche bonita, Non, Eu acepto, cañotas. Quedouche moi bonita. É que ti non estudiaste cociña. Ti estudiarías outras cousas. Ele estudiou patacas e nunca viu das patacas torneadas. A ver, en cociña, o primeiro ano, cando estudas, pasas o ano inteiro torneando patacas, todo. E o primeiro cenoura, ano que traballas cabaciña, e cando traballas tamén, entre que escolles folliñas de perexeiro. Bueno, por eso hoxe estamos no primeiro día de clase, a Estefanía tocoulle tornear patacas, é o que hai. Efectivamente. É así. Aprendemos a tornear hoxe no Voltas co Prato. José Manuel, cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis ou ainda é cedo? Ou habrá que probalas, non? Pois viñes. Aí está. Boa pinta teñen as dúas, van moi ben. Bueno, hai que probar e ver o que sale daí, non? Vouche pedir que vayas á cadeira dos sufridores, despois chámote, vale? Moi ben. Un aplauso para José Manuel que está connosco, dende Coristanco. Mira, Que faz cas pataquiñas? ves a reacción de Maillard? E ahora levántalo todo, Claro, pues. ahora levantámoslo todo como... Vale. ¿Cómo se chama esto? Esto, Por favor. desglasar. Desglasar. Vamos. Moi ben, Cañado, joder. Que me das? Que ben vai ir este curso, Cañado. me das? Que ben vai este curso. Que me das? Deixen desglasar, arrancar de cando queimas el asado, queda aí levantalo. Eso é. Para que se quede aí nas túas verduras. Moi ben, os cuadernos de Rubio funcionaron Moi este ben, verán, funcionaron, moi ben. Bueno, Entón, estás desglasando aí. Sí, vou brasear un poquinho esta verdura. Estou mirando porque me parece que teño por aquí un chisqueiro que... Vas prender lume? Despois. Vale. Pois Non deixalo aí avísame. de máis. Sí. Avísame. Ves, ahora vou a subir un pouquiño, porque xa empezou a desglasar aí. Ahora simplemente as vou saltear, vou volver aquí a carne e despois é cando flameo, pero xa te aviso. Vale, perfecto. Andas tamén cas patacas aí facendo boliñas, non? Sí, mira, eu en vez de tornealas, que non teño tanto pulso como Fani, o que fago é cun sacabocados destes, e a pataca cocida, vou ir facendo bolas. Están chamando, Sí. están chamando. Pensei que era na casa do lado. Vamos coller. Juan Ramón, que tal? Boa tarde.
Que hai? Boas tardes. Bueno, Juan Ramón é o presidente da Asociación de Produtores da Pataca de Coristanco, non? Bueno, Mismamente. O sea que ti, se aquí o noso convidado é pataqueiro, ti eres o pataqueiro maior. Bueno, maior porque mide 1,90 m, pero bueno. Vale. Non sei se nos ven ben na casa porque me está dando fume todo. pero vai un pouco. Juan Ramón, contame, non sei como vai a festa ou como vai ser a festa, e sobre todo, canta pataca agardades vender. Bueno, a ver, o importante do día da festa, o importante non é o que se venda, senón o que se pode disfrutar dela. Home, xa, ó. É que non chova. A ver, esa é a actitud, pero vasme dicir que non vos importa vender tampouco. Sobre todo que aproben. A nós o que nos máis nos importa é... Iso é, chamase na agricultura, sementar, para despois poder recoller. É verdade, entón o importante é que a xente vai a Coristanco probar a vosa pataca, porque vos sabedes que unha vez que aproben, van volver. Despois compras todo ano. Ese é o peor que lle podemos facer a alguén. Unha vez aprobe, despois non quere probar outras. Bueno, sodes moitos produtores, non, aí? Ainda somos ben deles, sobre todo, a ver, sobre todo pequenos produtores, non? Pero ainda somos os poucos. E que tal se deu a pataca este ano? Porque dependendo da zona de Galicia hai quen di que moi ben, non sei aí en Coristanco que tal. A ver, este ano foi duro porque houve bastante, choviu bastante, houve bastante humedade, entonces aquí o maior problema que temos é o mildio. Pero bueno, tuvemos que estar todos os días encima das leiras e cuidándoas, e bueno, pero creo que vai ser unha boa colleita. O sea, que tuveste ración dobre de traballo este ano. Por doble ou triple, casi. Bueno, pois Juan Ramón... O importante é quitar un bo fruito. Vouche mandar un bico moi forte, moitísimas grazas por chamar, e por suposto que vaya moi ben a festa, que a disfrutedes moito e que vendades moita pataca. Moi ben, sobre todo que a disfrute o público. Nós disfrutar andamos máis estresados que o que ten. Bueno. Como todas as comisións, non? Sobre todo a xente se o pasou ben. Pois que o pasen moi ben, un bico moi grande, grazas por chamar. Ánimo. Unha aperta. Chao. Taloguiño, sabes que, Xulio? No. É tempo de patacas, e iso é sempre unha boa noticia. Hai só 500 anos, nin sabíamos da súa existencia, agora non podemos, nin queremos, vivir sin ela. Os galegos somos, xunto con Castela, Andalucía e Murcia, os que máis patacas colleitamos, e entre todas as comunidades superamos os 2 millóns de toneladas no 2021. Que a verdade non está nada mal, penso eu. A nosa pataca é tan especial que ten nome, apelidos e mesmo IXP. Agria, Fina de Carballo, Kennebec, calquera delas é maravillosa. Así que, xa sabedes, cociñade e, por suposto, ide de troula, porque este próximo fin de semana celebran a 41 edición da Festa da Pataca de Coristanco e, como xa sabedes, merece moito a pena. En Coristanco, a pataca é arte. Fanlle monumentos, mirade, teñen exposicións, xogos, facedeme caso e pasade por ali. Como sempre, xa sabedes onde ides ter máis información. A ver, en donde? Comentádeme. @Voltas co Prato, porque aí están penduradas todas as receitas, e se facedes algunha pregunta, nós contestamos sobre a festa da pataca ou que queirades. Marchamos con Estefanía Colmeiro. A ver, Colmeiro, como estás? Pois mira, aquí teño o que xa é a bresa das verduriñas, a cebola, a cenoura, a bresa. A bresa, é iso? A bresa. É por ir aprendendo vocabulario, porque estamos no primeiro día de clase. Bresa, xa os coitaches máis veces. Bresa. A bresa das verduras, pois é as verduras breseando neste aceite, facéndose neste aceite. Breseando e facéndose? Sí, refogándose, cociñándose. E por que non dis facéndose? Porque temos unha linguaxe culinaria. Sí. Sí. Poñémonos un pouco técnicos, entón. Oxe, digo, breseando. Pero isto xa, vamos a ver, estamos en segundo ano. Vale. Cañotas, non estamos en primeiro. Estamos en segundo da Voltas co Prato. Efectivamente. Vale, estamos en segundo da Voltas co Prato. Estás un pouco floxo para estar en segundo. Perfecto, como estamos en segundo da Voltas co Prato, xa teño que ir dándolle un pouquiño máis. Estamos breseando. Esta é a bresa das verduras. A bresa, sendo que é a cebola, o allo, a cenoura, está de la vendo, este é a bresa. A bresa. Verde, o pimento vermello que se está aquí facendo. Moi ben. Unha folliña de loureiro. Ao final é a base do guiso. A ti gustache moito o loureiro, sempre dis, non? Que che gusta utilizarlo. Claro, sí. Moi ben. A tope. A tope co loureiro. Ai, mira, xa como na máis botalo. A carne que está selada, o botamos aquí no guisiño, vale? Guau, que pasada. E agora vou engadir tomate concentrado. Moi ben. Un par de culleriñas así xeitosas. Que guai. E o viño branco. Ostras, isto vai estar espectacular, Isto vai estar riquísimo.
E agora vamos a ter que deixar reducir o que é este alcohol. Por exemplo, o tomate concentrado ten o que remexer todo. Claro, pero ahora interésame remexelo todo, porque tamén así que quedes... Porque despois xa non vou tocar máis o que é o guiso. Valo deixar o chup-chup? Vou deixar o chup-chup. Entonces agora sí que me interesa remexelo todo ben para que se impregne ben. Que maravilla, E xa llevamos a poñer o que é unha tapiña para deixar xa o que ixeches, cociñar, Que auténtica chup-chup. maravilla. E vamos a precisar maxia. Porque, bueno, maxia televisiva, canto tempo? esta agulla, hora e media, 2 falle falta. Moita maxia televisiva. Marchamos con Xulio mentre estou producindo maxia. Estou producindo maxia, Xulio. Alguien quiere más patacas y cebolos. No sé. Patacas. Vou queimar, Home! Vou queimar, Vas queimar. Atención que Xulio Mato vai queimar. Baixamos las luces. Baixamos las luces. Vamos aí. Vamos a dar un aplauso ahora. Ahora é cando tiñen que poñer a música aí. Ole, ole, Vale, mira, un poquinho de coñac, ves como están as verduras xa breseadas. Sí. Aí está, vai, Xulio. Que tan pronto se nos apaga, se aí botamos un vasiño de viño blanco. Vale. Patata. Alguien quiere más patacas y cebolos. Mira, É buenísima a canción. eu aquí o que lle boto é unha bolsiña deste colorante mesturado con pemento doce que hai en moitas casas, Vale. sabes? Entón, porque me gusta que teña ese toquiño amarelo, así como o das Como as patacas. Mira, as patacas estiveron un minutiño ou dous. Mira xa que ves? collen, Como collen enseguida a cor e botámolas a fritir. Vale, pois eu creo que O podemos... aceite. Espera, vamos coa pregunta de concurso, Que emprega Xulio para darlle color ou darlle cor ás súas patacas? Colorante. Xa está. É Muy fácil, sincero. Más Que fácil. emprega Xulio para darlle cor ás súas patacas? Colorante. Con que se pintan as patacas? Con colorante. Xa está. 664 48 3 4 No meu 9, caso. chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Chamade, que os queremos repartir. Colorante. Colorante. Mira, entón agora eu botei un poquinho de agua só hasta cubrir, vale? Ala. Que máis ou menos un vasiño e medio, este é un vaso grande, entón un vaso e medio de agua. Para que E quede ahora- máis ou menos a ras da carne, Eso, non? e agora deixo a lume alto hasta que empeza a perder, despois baixo. sea, cando empeza a ferver, e cando Despois ferva baixo, baixalo e deixalo tapo, e deixo que se vai facendo, pois como ben dixo Fanny, Xa que ti precisas Parveniñas. outra... maxia. Outra Unha máis. que está a carne cocida é cando botamos as patacas, porque despois en 10 minutiños, unha de fritas, en 5 10 minutos está feita. Perfecto. Estas antes porque son cativas. Moi ben. Queres repartir cartiños? Hombre, Sí. Pois veña, imos a Paderne, ali está Chelo. Chelo, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben, ben. Ese ben foi un pouco dubidoso, espero que estés moi ben, foi vale, ben, Chelo? Moi ben, sí, moi ben. É verdade, dixo ben. Bueno, pois, Chelo, alegrámonos de que estés ben. A ver, gustanche as patacas, gustanche os guisos ou non? Sí, sí, sí. Moito. Cal é o teu guiso favorito? Todos. Todos. Todos, o de Que galega é cuchara esa? todos. Sí. Que galega é esa, así me gusta, moi galega. Veña, por Sí. 50 euriños. Que emprega Xulio para darlle cor ás súas patacas? Colorante. 50 euros, moi ben, que van para Paderne. Chelo, Vale, un bico moi grande, grazas por chamar, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa. vale. Gracias Vale? a vos. Veña, chao. Chao, Hasta chao. loguiño. Chao, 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 chao. Chao, Xulio, chao, chao. voute deixar aquí, bueno, se non queda máis remedio... se non te importa. No. Acordache quedar? E vou No, con casi José Manuel. agradézoche. Non, agradecesme. Vale. Pois déxeme coller o micro. Imos con José Manuel, veña. Dale un aplauso aí a José Manuel, que veo desde Coristán. Espera, vou eu. Aí está. Don José Manuel de Coristanco, É unha pequena empresa de pataca, non, un restaurante, dixeches, un restaurante. Pero, claro, a pataca aí, Vendes patacas, ó. Sí, a pataca manda é o restaurante, non? tamén. Tamén. A ver, guiso. O guiso. Que ten de especial o guiso? Por exemplo, o guiso que facedes no teu restaurante, por que lle gusta a xente? Pois, basicamente, porque as patacas son o que son, Claro, eso de onde? de Coristanco, home. O sea, que eso Quen non é, é mentira, quen é máis pesado coas patacas? O sea, quen é máis pesado? Ti cas patacas de Coristanco ou co queixo de Arzúa? És peor, tío, que estar máis días aquí. Ti estar máis días aquí, eu teño un día máis. Vale, pero faz moi ben, que hai que reivindicar o produto. Sí. Sempre. Non, home, é un plato que nos sale moi ben. Quero dicir, sale a carne moi termiña e as patacas asadas nesa carne. E que expectativas tes cos pratos dos cociñeiros? Pois teñen moi boa pinta os dous, A verdade é que
hai posibilidades de empate ou teño que decidir? Ese é o único que non podes facer é iso, empatar. Bueno, pois daquela ten que ganar un. Bueno, pois chámote nun minuto, vale? Veña, Un perfecto. aplauso para José Manuel, que está con nós, con a Voltas co Prato. Vamos con Xulio Mato, veña, apa! Ai, don Xulio. Que tal, don Don Cañotas? Xulio Mato. Don Francisco. Tens que Mira, empratar porque vou empratar temos rapidamente. 3 minutos de programa, así que... Pois voulle meter un viaxe a isto para espesar un poquinho e xa está. Dale un viaxe aí. Aí está. Eso para que? Para unha salsiña. Para espesar esa salsiña, Sí. mira, ves, contaste os segundos. Sí, 3 segundos, moi Xa ben. está. Moi ben. Pero, escoita, como che gusta mover todo? Encanta Fíxense, a mover, ver, o acelero ou non acelero. Sí, Mira, sí, xa sí, está, move, salsiña, move. ves? Ahora le vou a ferver e ahora xa vou botar aquí as patacas. Ai. Ves? Vete todo Mira, no prato, mira, veña. mira. Mira que doradiñas. Que Hola, amarelas, Qué maravilla, qué maravilla. E cómo ahora está aí pues, quedando deixaríamos por 5 o 10 minutiños cocer, que nos, Veña, vamos que nos temos, verdad? Vamos a levantar a José Manuel. José Manuel, por favor, levántate, que chegou o momento de probar. No Voltas co Prato. Un aplauso por él, veña. José Manuel, vente por aquí. Vamos a hablar. E, mentres tanto, vamos coa pregunta de concurso de Estefanía Colmeiro. Que empregou Fani para darlle cor ao seu guiso, Fani? Que empregaches? Azafrán. Azafrán, teno clarísimo. 664-483-419, chamade 50 euros en xogo. Que empregou Fani para darlle cor ao seu guiso? Azafrán. Vamos probar. Veña, Vamos vamos a allá. probar. Agora sí, vente por aquí, pasa por aí. Podes te poñer... Más para lá. Ponte aquí, tío. Aí está. Ti me mandas. Aí estás ben. Tes garfo, coitelo, un pouquiño de auga. Estás preparado? Moi ben, vamos ya. Pois aí tes o Bo guiso de proveito. Estefanía Colmeiro. Pódelo ir probando xa con as patacas torneadas, non? Torneadas. Torneadas, moi ben. E aí tamén o de Xulio Mato. Atención, porque estamos empregando patacas de Coristanco, E imos ata Vigo repartir cartos. Beatriz, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien. Pois veña, a ver se estás mellor con 50 euros. Que empregou Fani para darlle cor ao seu guiso? Azafrán. Moi ben. 50 euros. Azafrán. Moi ben. Moi ben. Un bico moi grande. Gracias por chamar, Beatriz. Otro para vosotros. Chao. Venga, Hasta luego. gracias. Chao. Adiós. Gracias. E aí está, o momento da verdade, o primeiro momento da verdade desta semana, José Manuel de Coristanco, un home que ten un restaurante, que non chove auga en Coristanco, choven patacas. Saben moito de patacas ali, José Manuel solo come as patacas do prato, non come a carne. No, proba a carne tamén. Sí, home, sí. Non sei, pois vamos alá. Estás listo, José Manuel? Estou. José Manuel de Coristanco, despois de probar os dous guisos dos cociñeiros, quen gañou a Voltas co Prato o día de hoxe? Insisto, que non me deixas desempatar. Non. É así de duro. Bueno, pois daquela as torneadas. Estefanía Colmeiro! Con as patacas torneadas. Venceu a Voltas co Prato do día de hoxe. Maravilla. Bueno, que che pareceu? Ben, Ben. moi ben. Estuvo Moi rico, ben. non? Sí. Están ricos os dous, verdad que sí. Pois moitísimas grazas. Insisto no do tempo, Sí. que é o que é. Moitísimas grazas, José Manuel, un placer. Señoras e ben. señores, nós marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Lembren que mañán temos